eu, ti, vostede, el, ela, nós, vós, vostedes, eles, elas, son trucos que ten a lingua para non repetirmos seguido o nome propio dos que interveñen na conversa. E como sustitúen o nome dunha persoa, chamámolos pronomes persoais. Entre os pronomes galegos e os portugueses hai moito parecido, pero tamén algunhas diferenzas. Eu é igual en galego e portugués, aínda que o portugués o pronuncia con E pechado. Galego, eu; portugués, eu. A persoa con quen falamos, se actúa, é ti. Eu escoito, ti falas. Isto é o maioritario e normativo, aínda que na Galicia oriental din tú. Pero todos dicimos te, felicítote, se é o obxecto directo da nosa acción. Pero dicimos che, mándoche unha carta, danche un premio, puxéronche unha multa, se é o destinatario, beneficiario ou prexudicado pola acción, é dicir, o obxecto indirecto. En portugués, en cambio, é sempre como en castelán. Tu, te, eu escuto, tu falas, felicito-te. En portugués non hai che, e as nosas contraccións cho, cha, chos, chas son tu, ta, tus, tas. Mando-te unha carta, mando-te. Queren dar-te un premio, queren dar-te. Cando esa persoa con quen falamos merece un respeto especial ou simplemente é unha persoa que non coñecemos ou coa que non temos trato habitual, os galegos tratámola de vostede. Neses casos, o portugués di você, o senhor ou a senhora. Aínda que estes implican maior formalidade ca você. Así, a unha persoa maior coa que se ten confianza, díselle Você precisa de alguma coisa? Se non tiver confianza, diría O senhor precisa de alguma coisa? En xeral, o portugués, como outras linguas, tende a evitar o ti por ti e impón o tratamento de respeto entre persoas en moitas máis situacións co galego. Pero debemos ter presente que no Brasil você é outra maneira de dicir ti e implica un tratamento de igual a igual, como se ve nesta frase. Você sabe que eu te amo. Desta norma brasileira só se exclúen dous triángulos, un no nordés e outro no sur. No plural, en galego dicimos nós e vós, como en latín, pero o portugués sustitúe moitas veces o nós por a gente. Nós lavamos a roupa. Tamén se di en portugués a gente lava a roupa. E o noso vostedes dice en portugués vocês, os senhores, as senhoras. Ben falado. Comida que case nunca falta na mesa. ¿Cómo sabes? A verdade está nos matices. É esa sensación de frescura que nos entra cando estamos en Portugal ou no Brasil e falamos a lingua da casa, a lingua da nosa intimidade, non nos debe cegar, porque hai matices que nos poden facer escorregar. Cando nos diriximos a unha persoa coa que non temos trato habitual, nin confianza con ela, ou unha persoa que nos merece un respeto especial, nós tratámola de vostede. Esta palabra non existe en portugués. Entón, se estamos en Portugal, nós decimos o señor ou a señora. Tamén podemos decir você. Pero, se estamos no Brasil, temos que ter moito cuidado, porque a non ser que esteamos no nordeste ou no triángulo pequeniño do sur, na maior parte do Brasil, você é o mesmo que ti. É dicir, que se no Brasil lle falamos a alguén de você, estamos lle falando ti por ti. Eu amo você significa eu amo-te. Você abusou significa ti abusaches. E se en Portugal uns amigos lle din a xente ven xantar, estánlle dicindo nós vimos cear. Estes matices son cousas que temos que lembrar ben cando sacamos a nosa lingua ao estranxeiro. Abur.